Imos escoitar en primeiro lugar a presidenta do Parlamento. Bos días, da comezo o acto de toma de posesión do presidente da Xunta de Galicia. Procedo a dar lectura ao Real Decreto 1617/2012 de 29 de novembro, polo que se nomea presidente da Xunta de Galicia a Alberto Núñez Feijóo. De conformidade co disposto nos artigos 152.1 da Constitución e 15.2 do Estatuto de Autonomía de Galicia, nomeo presidente da Xunta de Galicia a Alberto Núñez Feijóo, elixido polo Parlamento de Galicia na sesión celebrada os días 27 e 29 de novembro de 2012, dado en Madrid o 29 de novembro de 2012. Juan Carlos Rey. Rógolle ao señor Núñez Feijóo que teña ben prestar xuramento ou promesa do seu cargo. Prometo ser fiel ao meu mandato como presidente da Xunta, observar e facer cumprir a Constitución e o Estatuto da Autonomía e as demais leis de Galicia e do Estado, e exercitar as miñas funcións no interese supremo e exclusivo de Galicia e de España. Ben, oficialmente Alberto Núñez Feijóo, por segunda legislatura consecutiva, presidente da Xunta de Galicia.